noutra, pois, coberta por unha persoa que non podía facerse esa coberta, porque, bueno, que non. E tuvo que cambiarse a facer el troce de man e deixar o trator. Sin explicar nada máis, non Xa, sei ben. pero, bueno, pois que se... Eso foi durante anos. Sí, porque desapareceu do orzamento, porque era unha praza que non se cubría. Que sería o ideal ter, bueno, 10 operarios na cuadrilla de obras, si, boa falta facían. Que sería necesario ter no trator, pois, a ver, 3, sí, pero temos que adaptarnos aos recursos que temos. E costa moitísimo traballo aínda distribuir as favas para que se cheguen a todo. Costa moito. Algunha cousa máis? E con respecto ás preguntas que fixeron o outro día con respecto aos decretos, bueno, o da imprenta era así, e que outro, cal era a outra pregunta? Dos robos, había unha factura, o da factura, si que é de urbanismo, que nos solicitaron, pois algún organismo nos solicitou que tivésemos, si, é máis encuadernado, xa sabe vostede, por o seu traballo, como son, e eran 2 e, bueno, son caros. E había outra pregunta. A da encadernación do... Sí, a encuadernación. No, esa é a mesma, sí. Vale, pois eso, sí que... Non facemos casi nunca ninguna, pero esta vez non foi necesario. Ahora mesmo non nos recordo quen solicitou que tivésemos encadernada o proxecto para podelo enviar a algún sitio, non nos recordo, pero que sí que se fixo esa encadernación. É cara, porque son moitas follas, moitos planos, e a de parte... Sí, e a parte os proxectos, a súa compañeira sabe, van encadernados nunhas pastas duras, son caros. Pero nós, ao longo do ano, verán esa, non verán ninguna máis en ese tipo que pagamos. Alguna pregunta máis? Vale, pois moitas grazas.